A exhibición de cociña realizada esta fin de semana no marco do Fórum Gastronómico foi tan só o primeiro paso dun ambicioso proxecto plurianual, tralo cal o Berberecho Noiés contará cun selo de calidade. Estamos intentando xa poñer unha marca de calidade do Berberecho con un nombre, Berberecho de Noia, despois o logotipo, pode ser identificativo, bueno, pode ser as rías gallegas, pesca artesanal. Ainda estamos elaborando, pero bueno, Berberecho de Noia que se identifique só o noso Berberecho. Nós non queremos que se identifique con todo o Berberecho galego, senón o noso exclusivamente, que sea identificado e vai levar na lata, bueno, as conserveras temos que falar tamén cos compradores máis pa diante, e vai levar na lata Berberecho de Noia, non? A confraría estima que o distintivo será unha realidade de cara á vindeira campaña, o que implicará unha serie de beneficios para o produto estrela da ría, especialmente a diferenciación fronte ao bivalvo procedente de fora. Nós o que queremos é que identifiquen o noso berberecho, xa que ten unha gran calidad, é o mellor berberecho do mundo, que vamos dicir, así o pagan as conserveras, e en fresco agora está indo moi ben, e queremos que se identifique de outros que son de peor calidad, non? E sobre todo os de fora, non? E por iso en outubro, como dixe, en novembro, pois sabemos de ter a marca xa específica para Berberecho de Noia. Tras estes primeiros pasos, centrados especialmente en promocionar as bondades do Berberecho de Noia, a confraría seguirá coas accións enmarcadas no plan estratéxico que xa lle trasladou á Xunta. Entre outras, figuran a ampliación da capacidade da depuradora para incrementar a venda directa.